Arouco, bueno, vir a Valdeorras outra vez, estuve unha semana pasada e esta, pois, bueno, sempre é unha gran satisfacción e eu, por motivos relacionados co enoturismo e coa promoción turística e o patrimonio turístico desta comarca. Creo que podemos decir nesta presentación que o enoturismo en Galicia e o enoturismo concretamente na comarca de Valdeorras prendeu, está xa casi tan maduro como as cereixas de Seadur e de verdade que desde a Axencia de Turismo de Galicia, desde a Xunta, pois, bueno, ter contribuído a que este festival en apenas dúas edicións se consolide como un elemento tractor xa do enoturismo en Valdeorras, pois é unha grande satisfacción. Tendo en conta, como decía o presidente do Consello, que é un elemento que pon en valor todo o territorio, neste caso, pois, bueno, os concellos, chamémoslle da Valdeorras Occidental, que son Larouco, Petín e a Rúa, que contan con contornas extraordinarias onde se poden visitar e gozar das covas como un grande elemento diferenciador do viño e do cultivo do viño en Valdeorras, e que